aquí en Quintá, son Jesús Montes, presidente da Cooperativa Rodo. Estamos aquí en Quintá na explotación de Cándido, que ayer cando sucedeu isto xa me chamou. Nada, veo a tormenta, iban por as vacas que as tiñan fora, é unha explotación pequena que teñen as vacas en pastoreo, estaban baixando aquí hacia a aldea, as vacas viñan por un camiño moi estreitiño, viñan todas en hilera, pasaban xusto ao lado dun poste de luz que ten un transformador, que o rayo no poste fixo descarga á terra e as vacas estaba o camiño todo encharcado. Nada, foi como dixo que fora como se fora un estoupido, penso que estou para o transformador, unha bomba ou algo así, e as vacas xa quedaron ali sacando tres. Eles, por suerte, non lles pasou nada, iban por as fincas colindantes e levaban botas de goma, non lles pasou nada, pero, bueno, están bastante afectados, porque estas explotacións pequenas e as vacas casi como se foran membro da familia. Nada, agora estuvemos aquí falando con el, se por o que lle faga falta, axudarlle pero non ten moitas ganas de falar. Están bastante afectados. Bueno, viñan por este camiñiño que estaba cheo de auga, e caeu o rayo por aquí e matounas todas. 22 vacas fulminadas nun instante, todas as que ían por este camiño coas patas na auga. A traxedia puido ser maior, porque canda elas viña nai de María. Miña nai salvouse de milagro porque iba por esa finca, por aí abaixo, e bueno, foi a suerte que houbo. Meu pai iba no trator por aí, por ese camiño, tamén sentiu, dixo que se lle movera o trator. Avisaron os veciños que aínda están sen palabras. Isto foi terrible. Quimpón. Verei 20 e pico vacas todas tiradas aquí en fila. Canda estas 22 que morreron ían outras 4 que se salvaron, pero quedaron tocadas. E he invertido hai máis de 60.000 euros. E non é os 60.000 euros que valen as vacas, porque é unha produción de todos os días, que estás vendendo leite, de estar ganando un sueldo a non ganar nada. Puro vai dar a mitad do que valen as vacas, as 20 e pico vacas van dar para 10. E o resto para que poñer do bolsillo, cerrar. É o que digo, traballo toda a vida aquí tirado. En segundos perdes todo.